Coa campaña da vendima a piques de comezar, a policía vixía a entrada de uva foránea para evitar posibles fraudes. Pero cal é a diferenza entre esa uva e a nosa? Como afecta ao viño galego? Uva invasora, hoxe no termómetro. 11:46 minutos, bueno, pois arrancamos con este sorprendente asunto, este termómetro, controis policiais para placar a presencia de uva de fora. Que está pasando, Bernardo? Póñense así en marcha mecanismos para protexer o noso sector vitivinícola e que se entra uva máis barata de outras zonas, afunde os prezos da nosa e moitos viticultores non poderán competir nin sobrevivir e vendelo como viño galego se a uva non é de aquí e enganar o consumidor. Para facer fronte a esa competencia desleal, controlaránse os territorios lindeiros a outras comunidades e tamén a fronteira con Portugal, con reforzo policial. Ademais, haberá efectivos tamén no acceso ás adegas pois para vixiar a chegada de camións e a procedencia desa uva. Os obxectivos: loitar contra o fraude, que non entren plagas, evitar que se expulsen adegas que están baixo o amparo das nosas denominacións de orixe e, sobre todo, garantir a calidade do noso viño, algo no que levan traballando anos, por exemplo, aí, nesa adega da Rúa, na comarca de Valdeorras. Fátima, para eles non é un problema novo e non baixan a garda porque defenden que o selo de calidade está na uva nosa, non é? Efectivamente, os adegueiros aquí de Valdeorras defenden a calidade da súa uva. Estamos con Joaquín de Adega Alán do Val. Alán de Val, aquí na Rúa. Defendedes efectivamente que estades na DO, por iso cumprides unhas normas, uns estándares. Efectivamente, estamos no 80 aniversario da DO Valdeorras, entonces temos unha historia na que hai uns estándares xa organizados no Consello Regulador, temos que cumplir esos estándares sí ou sí. Neste caso, por exemplo, ti saberías, esta uva é vosa, saberías distinguir se chega unha de fora, cal é da daqui, cal é a de fora pola vista? Bueno, eu non tuve en ocasión de ver godello de fora de Valdeorras, pois non sei, morfológicamente igual non é fácil, pero, bueno, quero dicir, o sabor dos viños que producen as uvas de Valdeorras está claro, está atestado, entonces... Notaríase, o consumidor notaría. Notaría o consumidor. De hecho, os grandes premios están nos viños de godello da DO Valdeorras. No caso, agora de cara á época da vendima, é certo que se reforzan estes controles policiais para que, efectivamente, non chegue uva de fora, é así? Bueno, eso parece ser que sí, todos os anos, por costumbre, pero, bueno, xa non tiña que ser. Hai, volvémoslo a decir, no propio sistema de organización, eso non tiña que suceder. Pero, bueno, está ben, quero dicir, que suceda, os viticultores de Valdeorras teñen que producir uva en Valdeorras, que se vende nas adegas de Valdeorras, se elaboras en Valdeorras e vendes o viño de Valdeorras. En que vos perjudicaría, Joaquín, que chegue unha uva de fora? Bueno, pois algo tan sencillo, como a lei de oferta e demanda. Quero dicir, se aquí hai 100 kilos de uva e aparecen 200, pois lóxicamente os precios baixaría. E aparte perjudicaríanos na calidade do viño da nosa propia denominación de orixe. Bueno, pois con estes datos que damos, gracias por atendernos, Joaquín, xa vedes, pois maior control policial agora de cara á vendima aquí en Valdeorras. Grazas, Fátima. Claro, que o que estaba dicindo aí Joaquín son dous aspectos, Gloria, moi importantes a tratar de protexer. A calidade, imos a polo en primeiro lugar, e o prezo, claro. E a confianza, sobre todo, do consumidor. Quero lembrar que xa hai moitos anos, se o meu teléfono ahora mesmo decidise non estar morto, igual podía consultar cantos, pero decidiu morrer aí un momentiño, eu lo teña na gloria. Bueno, neste caso non está bendito. O Ribeiro tuvo serios problemas con este tema, con esa falsificación de selos. Empezamos a recuperar, non hai moito. O maior peligro desto é que se perde a confianza na marca, pérdese todo. E, en determinado momento, o sea, aquí hai xente que está cumprindo coa norma, é dicir, están cumprindo cos estándares que o Consello Regulador exixe, porque foi un acordo entre todos. Vale, non vale facer trampa,
porque nos vai a dañar a todos. Por eso entendo a este adegueiro que estén todos moi preocupados. E pensando unha cousa, se estamos falando dun tema policial, porque é unha estafa. No, é que... O consumidor é unha estafa, o consumidor e é a ruptura nun momento dado dun produto que vai como un cañón. Vámonos cortar. É que co que lle custa aos adegueiros, Manel, pois protexer, non, a súa denominación de orixe, a calidade desa vide, romper ese pacto de confianza, como está explicando Gloria, pode ser demoledor. É que explicou no Gloria perfectamente. Eu me quedei anonadado cas túas explicacións. Xapó. Pero é verdade. É que Gloria é moita Gloria. Claro. Manel, que eu pilloas, Pero que vai sin ironía, é así. Que as pillo, Manel. No, é que me deixaste sin argumento. Ahora que digo eu. Porque é verdade. Vamos a ver, aí hai un grupo, seguramente, se van poñendo unha vigilancia, hai quen faga trampas. Se ti estás nunha denominación de orixe, o sea, Sí, me parece mentira que un bodegueiro faga trampas a fastidiar os demais. Sí, pero aí tamén o apuntaba Joaquín, o que entende de viño, o que lle gusta o godello, distingueo. É dicir, a calidade... E aí a calidade nótase o probalo. Exactamente. Claro. E xa no olor, cando estás facendo, porque eu me acordo sempre, na miña casa en algún tempo se distilaba caña, e non era a mesma cando facías do romano, de la zona de Irís, de Cabañas, a facer o romano que tiñas ti na casa. E xa na zona, a zona daquel viño, xa o daba olor. Claro. O daba olor, porque era un E viño logo tamén os perfecto. consumidores, Héctor, temos que partir da base que cando un produto é exquisito, de algún xeito, entre aspas, escaso. É dicir, o que explicaba tamén Joaquín, se de súpeta aquí comezamos a ter uva a pilas, pois iso vai hundir non só a confianza, tamén o prezo. Claro, pero é que ademais é algo que, como se soe dicir, é pan para hoxe e fame para mañá. É dicir, vale, sí, eu este ano gano un montón de cartos porque estou mercando uva a baixo prezo, vendéndoa o prezo caro como se fora uva real de aquí. E claro, realmente, cando chegue o consumidor tampouco é parvo, o consumidor quere unha calidade. Claro que cando probe Manel. ese viño non teña esa calidade, bueno, pois igual me vou a outro viño diferente, non? Entón, si é certo que este ano podes ganar moito, pero é que no ano seguinte e nos anos seguintes vas perder moito máis, non? Entón, realmente é algo que non beneficia a ninguén. Home, eu que creo, non, María, así que tranquilizador, sobre todo pro sector, dicir, vale, hai unha conciencia, non? Hai un reforzo policial, porque aquí o importante é protexer o produto, que iso é a parte boa, é dicir, que se está actuando. Non, están facendo un traballo policial moi exhaustivo de mirar nas entradas ás bodegas, control de carreteras que non veñan de Portugal, porque é verdad que ven moita uva a granel, porque a xente nas casas fai unha produción e non lle chega o viño, compra uva. Ti colles un ramallo de uva e non distingues o ramallo se é auténtica ou non, pero si é verdad que para as casas, porque tes unha produción pequena, pois si, compran para facer máis viño, que hai anos que non che chega. Pero para consumo propio te refires, non, María? Claro, para consumo propio. Pero aquí o que estamos tratando é de non cargarnos a nosa denominación de orixe. Se temos unha estafa pura e dura. Pero a policía sí que está facendo unha boa labor, puntos calientes, que isto parece que se trata da droga xa, están facendo... Interceptamos a uva. Totalmente. Pero é que temos moita fronteira que vixiar, é moi difícil. E aquí veñen por terra, mar e aire, que de verdade, os delincuentes, que cousa, che. Que imaginación. Non damos abasto. Bueno, avanzamos, estaremos moi pendentes porque estamos aí ás portas da vendima. 11:54 minutos.